Así que agora convén remar, convén non deterse, convén insistir e adentrarse no uvear do océano que xa nos ergue na súa man e de súpeto facerlle un take-off perfecto. É algo que dura apenas uns segundos porque é inexperta e de contado caes. Pero algún día poderás dicir: eu pasei anos salvaxes e comenzaron aquí, no momento inmediatamente anterior a vivir. Because I'm not a Mona Lisa, I'm just a lady